xa tuveron que doblar e nos convocaron para comezar a negociación, sigue o conflicto, non se acabou nada. Sigue o conflicto, porque é moi importante que teñan o valento detrás. A negociación forma parte do conflicto tamén. No primeiro día o nivel de movilización é alto e o nivel de parálisis do transporte regular é total. Que logo do que costou que a patronal acabara aceptando que aquí a única forma de solventar o conflito é negociando, pois levou tempo. É unha patronal que entende as relacións laborais como se entendía no século XIX, capitaneada por un gángster chamado Raúl López, que agora entraron, que nos imos sentar e que levaremos as nosas propostas á mesa sin pretensión de baixar un ápice. Por lo tanto, que veñan con idea de negociar, porque nós non imos rendidos, pero nin moito menos. A Xunta no transporte, pero eu creo que en casi todos os conflitos onde xoga un papel importante, porque é a titular das concesións, se pon de perfil, e se se mete no conflito é para estar sempre detrás da patronal. As principais reivindicacións están centradas en torno a tres eixos: que este sector está con salarios de 2024, co cual a actualización do salario ten que pasar por un incremento importante en tablas e ademais de garantía de revisión salarial, non? Segundo, ten que haber unha rebaixa de xornada importante, así como unha aceptación de días de libre disposición, porque este sector ten que empezar a regular e ten que empezar a poder conciliar, non? E despois ten que haber un avance en canto ao transporte discrecional, en canto ás compañeiras, que son meirande parte mulleres acompañantes, e tamén ten que haber avances importantes en relación coa obriga que teñen que ter as empresas a hora do contrato de relevo e facilitar a xubilación a tempo parcial.